Medrio Largo de Unta! La música betanceira! Medrio Largo. Temos que comer ben e seguir expandindo. Iso que non sei nada, por favor, Pero bueno, betanzos, o oficio de vivir. É algo que vos, ou no que vos, participades todos os días, pero non vos dades conta, porque sodes de Betanzos, pero que sentimos moito as persoas que vimos de fora. Ese saber, ese gozar da vida, ese saber vivir, esa bohemia betanceira, ese compartir todo con un vaso de viño ou dous e con música. Eu penso que ven do propio esplendor da natureza, as mariñas. De Betanzos falase moito, e ten que ser así, pois da súa historia, dos seus monumentos, etc. Pero moi pouco deste talento bohemio, feliz, creativo, ese oficio da amizade que ten como máximo representante, referente maior, o señor Padrón. Un aplauso poderoso. E es betanceiro, esa historia de xuntarvos, rapidamente tomar un vaso, botar unha cantarea. Me padiron unha condominia ainda vivo ali. Mi madriña, non? Toda a vida en Betanzos. Todo este encontro comezou porque noutra xuntanza, xa non me acordo por que era, preguntei polo pai do jazz en Galiza. Vemos aquí xente jazzeira, non? Entón, o pai do jazz en Galiza é Purriños, Antonio Cal. Eu recordo, cando tiñamos 15 ou 16 anos, cando abriron Filloa Jazz, baixábamos ali todos cheos de tensión, aquela música que presentíamos como un pouco elevada, aqueles rapaces, Lani García, todos eles, os rapaces novos, universitarios, e no medio, gobernando o mundo, Purriños, que collía o saxo como se fora un saxo, pero era un talento infinito. Fálanos do teu amigo, fálanos de Purriños. Purriños sempre me acordo de moito de pouco, pero eu cando o conociron no meu barrio. Que era o teu barrio? A Madalena. E o pai tiña unha orquesta destas tropical, tocaba o saxo tal, e empezou, iba no pantalón gordo. Tocaba a caixa na orquesta esa. A xente iba máis por el, por ser un chavaliño, non? Sí. Depois xa se meteu ao saxo, pero cuidado, Pero xa se meteu ao saxo, teño que dicir... Pero cuidado, tens que estar informado deso. Non, agora vou contar, pero teño que dicir, claro, preguntei por Purriños e dixo o farolero, quen sabe de Purriños, ben, é Padrón. Se quedou, joder. Porque cando, a ver, ahora contamos a súa historia, cando xa volveu das súas aventuras polo mundo, contratábano para festas, levábate a ti co bombo. Que festas foches? Como era iso? A todas as que había por aí, joder, que ibas nun tractor dando a alborada, eso era unha... Pero Pero non importa, tocaba a caixa, non presumía, ele iba... Ora, cando tocaba o saxo sempre levaba a todos os sitios. Un sitio que fóramos nos invitaran, e cobrando, A ver, claro, son dos artistas. Eu sabía o que cobraría ele, pero non sobraba chollo. Nos daban 5.000 pesetas, iba o Pincho, o Pablito do fillo do Apuntade os nomes, isto é pura historia betanceira. Claro. En que iba? E que levaban? Que instrumentos levaban? Ti tocabas o bombo? O bombo, prestado. Bueno, non che facía falta ter instrumento. E os outros que tocaban? Tocaban a gaita. O Pinchiño, o fillo do Pincho maior, e outro Pablito que era aquí o pai de... O Beade, que estuvera no ayuntamiento. Beade, por que? Pero Beade por que era? Porque viña de Beade? Beade era... Viña do Ribeiro? O que digo, ese era neto do Beade o que mataron. Ben, se xa outra historia, quen foi o Beade que mataran? Joder, que non nos sabemos nada. Vos sabedes algo destes como contos, lle Adrián? chaman aquí o paseo aí na ría, paseo o Beade que... Ramón Beade. É que me falla a memoria. Non te preocupes, vamos avanzando, porque senón son moitas historias. Ben, pois, Purriños, Antonio Cal, ele empezara tocando a caixa, pero marchara polo mundo, non? A onde marchara, sabes? Como foi esa historia? Fora a moitos sitios, pero a última que me contara estaba en Inglaterra e vendera, o que máis jodía, vendera o saxo para irse para Brasil. E ali, claro,
cousas que non son. A ver, vou poñer un pouco serio. A ver, o que se conta... Os músicos, estaban dando... Agora é de música, non? O que se conta, que quedou alente, que eu coñecín. En a última etapa, Porriños montou ali no Ventorrillo, montara unha academia de música. Sí, estuveron ali. Aí está. Musical ou... Sí, non sei como era o nome. Ele era primo. Diz que morreu, era Nolito, non? O que xogara ao fogo, non? Un que tivera unha casa de discos na Coruña, coño, como lle Nolito chamaba? Pereira. Nolito Pereira, Non. Non, Nolito Pereira, o que... Bueno, xa sairá. Había Nitos Cal, ou tiña unha... Cal. Sí, efectivamente, nos Castros había unha tenda de música que é Cal, que sigue existindo. Sí, ese era... E que tamén levan os instrumentos de metal, levan ali para poñer ese clavezo, a capa de metal e todo. Eran primos, non? Ese Cal era primo. Bueno, pero... Morreu ese Titos. Sí, sí. Morreu nun campo de fogo na Coruña pola mañá, vendo xogar o fillo, un fillo. Que dramas, cantas historias. O que se conta, que me contaba el, que el marchara de Betanzos para non facer a mili. Non sabes se conto? Sí, sí. E marchara de Betanzos, que cando marchara... Estaba, tropezou con outro de Betanzos, que é o que ten o bar universal. Estiveron os dous. Escaparon polo mundo para... Se chamaba un autor, un prófugo. Es un prófugo, era prófugo. Esa é a palabra, non? Eu pronuncio a miña maneira. Podedes poñerlle o conxunto os prófugos. Non é bon nome. Non dicía un ou outro. Non, dicía non así. Pero o conto é que ele marchou de aquí tocando a percusión, a batería, e volveu tocando o saxo. Claro, saxo. Pero Porriños Sánchez dominaba o inglés e o escribía correctamente. Claro, Porriños estaba formado. Eu son da escola de antes, pero víalo preparado, tocaba calquer tema que na política non se metía, pero nas cousas de cultura da madre que lo... Pero falo sobre todo tamén en clave musical, porque ali onde foi betanceiro, se son cantadora aberta, pero el viña de Londres cando foi o boom do Big Bop, e trouxo esa técnica jazzística directamente aquí. E claro, cando os rapaces de Cunha encontráronse con Porriños, alucinaron, porque estaba formado. Era un home que era que non tocar pasodobles, e muñeiras, e logo tocaba o jazz máis contemporáneo. E iso hai un grandísimo músico que dicemos todos, Roberto Somoza, pois eso, agora está o director da Big Band, do Garufa, etc. Ele dicía que nunca foi tan feliz como coa orquesta de jazz que montou Porriños. Montara Porriños, iba a veros a todos os ensaios. Claro, xa nave que me prendaba con ele, era o que lle levaba o malitín. Porque decía que un concerto no Teatro Colón. O malitín o do Saxo, Claro. Para outro, decía, é que non ponderar a figura de Porriños, tiñedes que facerlle unha homenaxe, de verdade, buscar fotos. Houbera, se lle fixera un ou dous homenajes, claro que dara... Pero que dice que aquí, por exemplo, no Oral de Unta, un concerto de jazz, é un sitio para os jazzeros ben se está despicados, non? A ver, vou fazer aquí o debut dos prófugos. Podría ser. Faltanos un membro, pero... Decíame Somoza, que claro, que ten tocado con muchísimos músicos, pero nunca foi tan feliz con Porriños. Que dicía, tocábamos temazos, a banda soaba como un canón. E logo, falaba e dicía tonterías, decía, hola, chámame Antonio Cal. Tamén me chaman por teléfono ás veces. Pois así, era un festeiro. Como eran esas festas? Antes de que volví de vos, destas sí que me gordo. Non sabes a panfletas para a cousa, cando suberon que usa gráfica, a gráfica viña a estudiar en da Sextora de Jesús Núñez, viña xente de escritores, viñanse a formar tal, pero xente. E había unha señora escritora, unha tal Luti, comía no Paxeiro, a conocía de comer no Paxeiro, e ao regresar dos caneiros, claro, sabemos como son os caneiros, como facendo pesado, pero, perdón, veñamos colocadillos, normal, os caneiros, e dime a min ese último que lle gustaba acudir á caña. Aquí chamamos caña á guardia. Sí, chamamos caña a caña, sí. Sí. E me dixo, Jorge Padrón, por que non lle faz tocar aí a Antonio, con Porriños, aí á guardia? Mira, aí ver dos caneiros, e de tocar trapalladas, os faroles da barca, que eran faroles que non había luz, que levan ahora a barca, para abreviar. Escajallón salía postura de sodando e tal. Joder, escoitei-no moitas veces, nos fixo chorar todos. Mira, había un silencio,
nun silencio, mira que tamén éramos os últimos en baixar, pero non se escoitaba unha mosca, como tocaba un cabrón. E Saúti despois escribeu, porque mo dixera a Lourdes, escribira un libro recordando os pasajes dela e nombrar esa actuación de Equipaderon isto que acabas de Porriños, pero como tocaba, eses solos que facían, e víese que os viríos, e guau. Que cabrón, estou no vento. É que iso é betazos. É que o que acabas de contar pode ser... Podemos dedicarlle moitos piropos, moitos títulos, pero nos caneiros, ambiente festeiro, boureo total, ruido absoluto, espotorroucado, diz que estaba tirado. Porque pensaba, non? Claro, tomar un vaso tamén, non? Ahora, por último, eu ano que estuvera na banda, iba doido, por era, non? Cando houve que empezar a estudiar, a mí querían os cativos, pero non me fun cobarde, por me a estudiar solfeo, pero tal. E xa se sentaba... Si non, estaba... No bombo, non sabe, xa estaba... Foi para lá morrer o pobre. Pero quero dicir que conseguir o silencio absoluto nos caneiros... Non lembro. Na ría, baixando na ría, non. Aí pola curva do espello. Eso era un caso, eso. Extraordinario. Pero, sin embargo... Porque foi no Festival Internacional que se fai, onde se fai, en San Sebastián. Non sei se dijo ben Pedro Iturralde. Home, Pedro Iturralde. De los buenos internacionales. Estuvo de segundo, quedou de segundo e polo público de primeiro, cuidado. Estamos falando, cando tiraba o cochea, dun músico fenomenal. Aí está. Non é porque se fora amigo, é que o demostrou con feito. É que acabas de decir esa imaxe, conseguir o silencio nos caneiros, e logo o título. Pedro Iturralde é o inventor do jazz en España, o famoso jazz flamenco, por exemplo, non? É toda esa técnica, a suite Linic. Porriño, é por que te quería tanto? Porque mira que había músicos, pero sin embargo músicos de papel... Porque eras tan golfo como a min. Aí está. Mira, cando se foi para lá, eu sabía que, claro, vou dicir cousas que me contou, que nos conto que non No, pero contas só. Pero cando, eso, por encima de todo está... Xa cos privadas, pero bueno. Pero cando se foi para lá, non? Estaba ca muller, que foi a para Córdoba, e dicía que era polo clima, o clima xa non beneficiaba, que xa estaba escarallado. E dixo-me a mí, quero que me fajas un pantalón, me fajas un pantalón que quero levar un recordo teu. Eu daquela tiña tejidos que vos dera meu tío, non sabes, tiña ainda ali na casa. Escolleu e dixo, joder, sabes que son bonitos todos? Eu, pois escolli un, outro vou por regalar, non me rompas a cabeza esas cousas, non? Sí. Fixen os dous e tal, ven a buscar a casa e saca o pantalón que levaba e xa pon un deles. O outro... Ese sai pola parte Ah, sí, é que faz aí, é que lle vou dar a eso, é que eu regalo o que levas posto, é outro que non, que ficaron por mí, van os cartos no pantalón, fíjate, eu digo, van os cartos no pantalón, xo, anda, vaite que tiña bon cereal, non me rompas a tal. Levaba un amigo para percoller o avión. Oye, pois eu non miro no pantalón, e non estaban os cartos dos dous pantalóns. O del, e máis o... Por iso dixo que era golfo, que tiña un corazón... Que elegancia, non? Porque ti quería regalar un ensayo e el quería pagarcho, e que ben o fixo, non? Eu xa contaba que non me deixaba nada, que se volveu pantalón vello, e claro, como se yo fixeron, tiñamos esas putas, vaya, non me toques ahora, tal. Estaban ali, os cartos, os dos. Mira, un primeiro para... Tedes aquí un talento betanceiro. Dixeches que teu pai era oleiro, cacharreiro, vendía líos, cacharros. E como te fixaches xastre? Por meu tío, que tiña un tío xastre, e cando estaba na escola, iba, que tío, hai algo para levar? Porque daquela se levaba a roupa ás casas. E chegaban por mí, eu iba polas propinas. Non iba por unha cousa nem por outra. E depois nas vacacións, xa me dixera a miña nada, vai para ali para o tío Jesús, e sempre sei o meu tío. E ao principio non me gustaba, me gustaba ser carpinteiro, como o meu abuelo. O meu abuelo materno. Xa, pero... Pero depois chegou un momento que me... Porque é unha arte moi... Depois me gustou. Hai un gran profesional da sercería, depois aos 16 anos, xa me enseñara meu tío o corte,
aprender o rocos, depois xa me gustaba, É que claro, aparte nestes tempos... Depois xa era traballo, pero ao mesmo tempo gozaba facendo trabalho. Falando por principio, e ao final xa... Bueno, ao final canto non soy cansando, No, pero facer unha obra ben feita, a sensación, non? De que... Eso é algo... Fálame de outros artistas de Betanzos que che gustaron. Hai moitos. Se eu pregunto cheo. O Paco Casal me encantou. Paco Casal. É o Carliños, son dois, son Casal. Vamos por partes, porque cada un é un mundo. Vale. Paco Casal, batería, que saliu tamén de aquí de Betanzos e que triunfou por media Europa. É trateiro ben tamén. En todos os campos, Se queredes entender... Sí, conta. Moi ben. Trateiro ben. Cos vieirantes. Eran os vieirantes, sí. Eran músicos de Betanzos. Estaba o Paco Casal, estaba o trompeta o Tonexo. Eran músicos de Betanzos, me parece, casi todos de vieirantes. E esa técnica revolucionaria tamén foi autodidata e acabou sendo un virtuoso da batería. Entonaba ben, máis... Bueno, falamos en pasado, está presente. Despois de varias pezas que... Claro, pero afortunadamente está vivo, non? E creo ese local, o Muño Roxo. E fixo pezas a que morreu, a Ana Quiro. A Ana Quiro. Esa canción dedicada a súa nai. Sí. Un talento, pero como Paco Casal está vivo, tengo que chamar que venga aquí. Foi unha aquí. pena, me acordei meu cando me avisaron os chavales. Dice, joder, como non avisades... Pero que veña outro día. Pero tamén hai outro que hai que recuperar, que foi Carliños Obó. Sabes de Carliños Obó? Sí, hombre. Bueno, vamos a ubicarnos. É que isto... Tiña Obó na Coruña, É que si, cando houve un incendio na Praza de Vigo do seu local, Obó, salía ali e dicía, el propietario, dicía, pero como el propietario? É Carlos Obó, é un músico extraordinario, fixo o grupo Saborgí, con Alvarito Pita. Si quieren saber quién soy, yo se lo digo al instante. Alvarito Pita, un cantante. Esa tamén o Guillermo batería, o irmán do Carlos. Efectivamente. Pero por que estaban aquí en Betanzos? Porque eles viñan de Alongos. E viñeron aquí vender o viño. Viñeron de Orense, o pai eran de Orense. Cali, de Alongos, de Alongos. Como chamaba a orquesta que montaron aquí? Acordaste? O pai deles. Servía desas chamadas obrateras, unha era a Tropical. Sí. E había outra máis que xa... A outra era a Brigantina. A Brigantina. Na Brigantina foi onde tiña o pur de pantalón corto na Malará. A quen? O Porriños. O Porriños, tocou na Brigantina. Na Brigantina. Vivo, É que sabedes que hai un libro, o libro máis buscado, home. Había unha canción da Brigantina. Como é? Había unha canción que a cantaron un músico de Fran Argentina que era músico. Era así. En vez de decir se va al Caimán, que decían, porque se chamaba se va al Cornán, se va al Cornán, se va para la Argentina, se va al Caimán, se va al Caimán, y deja la Brigantina. Veña, outra bola, dalle outra bola, cantamos todos, veña, empeza. Se va, canta outra vez. Aquí tiña Gustavo Franco, se va al Caimán, se va al Cornán, se va al Cornán. Se va para la Argentina, se va al Cornal, se va al Cornal y deja la Brigantina. É o que debías xa se fundando o clarinete. Por que non vas montando? Vais montando sobre a marcha. O Cornal era mi suegro, Que era? O Cornal? Era mi suegro. Pasa, por favor. Vai non montando, se toques. Pasa, que estamos contando os contos dos músicos de Betanzos. É que tocaba o Cornal. Mi marido era Cornal. Bueno, mirade, aí continua. Carlos Obó, que está vivo, que podes chamar, está vivo, é un virtuoso do piano. Eles triunfou en Venezuela, e logo triunfou aquí con Saborgí, que cantaron eso de Brigitte Bardot, su espírito triunfou. Morreu hai pouco, non me parece. Morreu hai pouco, me parece. Morreu Carlos? Non. O mellor foi o irmán, Se pero... fai poucos días, fai días. Morreu aí atrás, me parece. Bueno, aí temos Pero que aí falar atrás dato. que lle chamas o mellor, o máximo un mes ou por aí, non? Cuidado, O que morreu foi o irmán. O irmán xa fai. O da batería. O Guillermo fai moito que morreu. Bueno, temos que comprobar o dato. O Guillermo anda, aí do vin eu, Morreu aí atrás. un mes ou dous. Claro. En silla de rodas, sempre nos damos subir. A verdade, non, toca aí a melodía, por favor. Se vai...
Se va el caimán, se va el caimán. Mais ou menos a melodía. Sí, Non, me agradaba ben. É que sabes que pasa? O caimán era unha canción colombiana, pero que pasa? Que tamén nas festas chamaban o caimán a Guardia Civil. Aquí chamamos a Franco. E a Franco, porque nos tempos, se comentaban en Cecebre, o de veces viña a Guardia Civil a parar a festa. Entonces, cando marchaba, cantaban se va el caimán, se va el caimán, se va para la Argentina, se va el caimán. Vamos cadra, sí, sí. E deja la brigantina. Pero a brigantina hai unha historia, para mí, alucinante, que dá para escribir unha novela, que xa non podes coñecer, que recolleu Xulio Kunz nese libro Orquestas Populares das Mariñas. Tédelo, ese libro? Sí. Ben. Eu era o do Julio, sí. Bueno, pois o conto era ao señor que eu chamaba Ortega, que tocaba a trompeta. Ortega tocaba alto, conocido de ese señor. Fálanos dele. Era de Madrid. Sí, pero vivía en Bergondo. Bueno. Casou, ou tiña por aí, Pero mellor non é mesmo Ortega, é que... É o mismo, alto, ele tocaba a trompeta. Bueno, o reconocelo, perdona, o conozo... Pero, físico, non de, pero tiña non que de ser, charlar, ni pero de tiña que ser moi maior, porque... Era maior. Vamos a ver, É moi alto. Sí, o conto era que este señor tocaba en la banda de los... Xeno polo libro, en la banda de los alabarderos del rey. E cando chegou a República, claro, quedaron sen traballo. Sí, sí. E dixo, que vou facer? Pois mira, na Coruña é unha cidade que hai tres posibilidades. Se colleu o tren con toda a familia e marchou ca Coruña. Claro, viaxe, imaginados, di horas e horas, non? Estaban fartos, estaban en Lugo, estaban desesperados, son uns pequenos, e dixeron, tranquilo, a próxima cidade na que paredes é Coruña. E na seguinte parada, pararon, pero non a Coruña, era Betanzos sin festa. E baixaron, ás tantas da mañá, apareceron aquí, no medio de Betanzos, cos fillos, coa familia, non sabía nada. Entón preguntoulle ao sereno, os famosos serenos, onde podemos ir? E vostedes a que se dedican? Son músico. Pois aquí vamos a casa de Dobó, que é músico, e acolleu-no. Ali na casa do iban todos os conducións de festas a contratar se non era a orquesta deles, era os Rambales, outra, ali era... Espectacular, non? Como, a ver, os Rambales e os Barrales, que eran as orquestas daquele momento, non? Mais famosas. Barrales, había tamén un Corteñán, como lle chamaban. As orquestas barateiras tocaban o que sabían. Eran o que chamaban as músicas. A música de tal, eran os Guiliades tamén. Guiliades. Eso a che E finita no gai. teu apellido tienes Eiroa. Amén. Eiroa tamén houve unha orquesta ou algo, non? Sí. Hoy non te me escapas. No, houve unha orquesta. E os tempranos eran Os tempranos de Iris, que viñan por aquí. Pero, si que o Pepe tratei non moito, sabe o Pepe o temprano, joder. É que Pepito viña aquí a tomar as tazas, E te ha levado a casa, Claro. viña... Ahora por último viña 2 veces, porque daba clases a mediodía en Guísamo. Falamos dun E se gaiteiro. acercaba, que quería Betanzos con locura. El decía que el levaba toda a vida vindo a Betanzos tomar as tazas de Coruña e volvía prudentemente borracho. Pero agora, cos estes rapaces novos que son unhas monas e van os accidentes, agora xa non podo conducir. Iba me deixaba a mí na condumiña e esquía para arriba. Mira, o meu avó, chamábase Manuel Iroa, era de Perillo e traballaba acarretando area para as obras da Coruña. Aquí en Betanzos tamén pasarás, que esas vellas teñen paredes choronas, porque é area da Ribeira. Pero tuvo a sorte de que un medio irmán mandoulle cartos de Nova York e comprou un clarinete. E despois tocou nunha música que se chamaba Moscanosa de Dorneda e despois co seu primo Lolito, montou unha orquesta con tanto vento que había que escoitala con bufanda. Non me credes? Os satélites da Coruña. Aí estivera ali un bonito ceiro. Tamén era sastre, co Serafín. Serafín, que cantaban Ponte el Cirolo. Toca- Serafín, ponte el Cirolo. Fixeron a canto. Serafín, a mí fico yo así. Tocaba- Danos un tono aí, calquera. Tocaba o saxo, Serafín. Moi alto, que a ver. Non vou colla, caída. Serafín, ponte el Cirolo, Serafín, que el invierno ya pasó. Serafín, algo así. Serafín, ponte el Cirolo, Serafín, cantamos. Serafín, está todo relacionado. E falamos de outro músico betanceiro. Los españoles. Lito de Sada, O Xito de Sada, non, daqui dos Betanzos era o Muñoz. Muñoz. Fálanos de Muñoz. Ponse firme. Mi madriña. Ai, iso que non vi, Muñoz de Betanzos.
Lito de Sada, José Luis Muñoz. moldes de Pontevedra e candelas, Ei, perdón. queda a parte de Horto. Oye, que non me podo Sí, agitar. señor. Aquí o Ah, Mira. bueno, a ver, que documento? A teño guardada o teléfono. Plaza del Padre Moraba, Francisco sí, Blanco, vale. José Luis Muñoz Vales. Fálanos de Muñoz. Todos os hermanos, oye, todos os Mira, hermanos ese da música, bigotito. ese era un caso. Pero fálanos dele un poquinho. Ese este empezou, me parece que en, sei se foron os satélites. Ajá, que tocaba? Tocaba a guitarra. A guitarra. Tocaba a guitarra. E despois tamén fora fundador, os fundadores dos españoles. españoles. Pero antes tamén estudara co Amador. Non sei se tiñan unha, como se dice, un negocio musical a medias. O Amador tiña a Casa Gallega De Mallorca. E outro era a Morriña, tiñan un negocio que tiña, elevaba o Amador e máis o José Luis. Vamos a ver, los españoles non vos soa moito tampouco, non? Joder. Soavos. Bueno, os españoles, o líder era Candelas, o fillo do Batería, era o fillo do ferreiro de Horto, chamabanlle o ferreiriño de Horto, é moi coñecido así. Era batería e era un showman. Claro, O Lito tamén debía ser un de por aí. sí, era de... bueno, non me sei o nome, era dunha aldea de Sada. Sí, sí, Lito, sí. antes levaban as orquestas grandes, pero eles eran un grupo, eran 4, nada máis, 4 ou 5. E era un espectáculo delos. Era pura improvisación tamén. Claro, e foi un grupo... Non sei en que revista salira, se era grupo. Sí. Foron a actuar a Torrejón das Dous pa Embajada Americana. Ora, non sei, pero xa era unha... Era unha cousa de Era categoría. millonaria en pesetas o que cobraban. Sí. A ver, cada un deles compraron un aiga negro. Non te sei dicir a cantidad que era, pero era xa... Pero acordaste, cada un deles compraron un aiga. Iban ao Seijal, cada un co seu aiga, e cando tocaban aquí no Rei Brigo, non se cabían. Estaba xente pola fora. Por fora, pero todo isto que digo, en Europa había dos grupos galegos que estaban triunfando, eran competentes. Un los españoles e outro los Tamara. Que pasa? Los Tamara trascenderon, pero musicalmente eran infinitamente millores los españoles. Entre outras cosas porque los Tamara grababan en Belar, que era unha compañía francesa, e grababan en Polydor. Pero se todo isto non fose suficiente, los españoles tocaron e triunfaron un de Betanzos en Xapón. Sí, joder. Claro que sí. E gravaron un disco en xaponés. E tiña unha camisa regalada por el na casa de japonés. Eu. Desa camisa. Ora na puño, pero fai 20 anos poñía, porque eu tamén poñía. E fardaba con ela. Tienes que ir un día co kimono. Sí. Aí está co kimono, Pero que é algo alucinante. Gravaron un disco en xaponés. Estiveron en que eran moi cultos eses rapaces. Tanto Eduardo como Manuel eran moi cultos. Claro. A nai era que chamamos na Doña Pilar. Porque ao final me mataran o marido, bueno, Bueno, o que pasou. Pasou na cada cousa, non? E ela ampliaran aquí no cine Capitol de a taquillera. Pero os chavales nos seguimos a nosos pais por crear merda. Sí. E decíamos Doña Pilar, a taquillera. O sea, E aparte Muñoz... un respeto... Sí, era un gran dibuixante, facía caricaturas. Os tres. Na casa de Puchuedo unha caricatura de Muñoz. Tres. Pero quero seguir co tema de los españoles en Xapón, porque é algo que non lle damos importancia, ou non o coñecemos. Moi preparados. Triunfaran, tocaron, e ali tocaron con Louis Armstrong e con Victoria de Los Ángeles. O disco en xaponés está aí e podemos acceder a él porque o neto de Lito de Sada, que era un músico extraordinario, era saxofonista e clarinetista. Unha vez onde hizo un clarinete non estaba ben afinado e cortoulle un pouquiño o barrilete e conseguiu a afinación perfecta. E era un pioneiro e tamén en técnicas de grabación, tanto que foi contratado como enxeñeiro pola Polydor. Bueno, pero o que ten toda a documentación é Lito de Sada, que foi o que escribiu con Uribe o libro do Pazo de Meirás, sabedes, de memoria histórica, todos coñecemos. Bueno, pois é o neto deste, e ten toda a información. É algo absolutamente extraordinario. Pero vou fazer unha pregunta. Por que los Tamara, que él sí que o sabe, padrón, por que los Tamara e por que os españoles tiveron que marchar polo mundo, por Europa adiante, e non tocaban aquí? Boa pregunta, non? Queres que vos lo diga? Por que marcharon tantos músicos fora, daqueles anos 60, anos 50? Os Tamara non sei se xuntaran en Venezuela, non foron para Venezuela? No, eso foron os satélites, que foron 55. Que agora con... No, haberon moitos. A miña cabeza... No, padrón, non. Era unha cousa, e aquí en Betanzos era durísimo, porque sodes festeiros natos.
naqueles anos 50, os músicos, e aquí é toda alegría en Betanzos, que é toda alegría, todo está alevedando, durante a Cuaresma e a Semana Santa, os músicos non podían tocar. Son da época de Franco. Eu cine pechado. E que facíades entón? Aburrirvos que... O vídeo do país. A veces non nos vía. Pero as agachadas. Había bodegas que se abrían a... Sí, coño. E entonces... Esas fechas. Eu recordo que comentóme o meu tío Manolo, que era a trompeta, o Iroa, que lle preguntaron ao goberno civil que dicía, queremos trabajar. E dixo de outro, pois cambien de profesión. Eran todos meses, ou cambiabas de profesión ou marchabas polo mundo. Por eso Candelas marchou con un grupo da Coruña que se chamaban Los Celtas de la Coruña. Por qué? Porque o director era Chemari, que era da Falange. Como era da Falange, podía ter contratos para ir fora. E di que a primeira vez que foron tocar a Tánger, Cien Internacional, chegaron, non había ningún contrato, menos mal que Candelas levaba o bombo da batería preñado de chourizos. E gracias a eso poderon comer. E así marcharon por toda Europa. Diosiño, o acordeonista, tocou en Finlandia. Ese que era de Pontevedra, non? De Pontevedra, do barrio de Burgo. E os españoles en Xapón. Esa epopea está por contar. Pero estás metido. No, que me gusta una cosa de madera. Bueno, no, pero... Se nota, do cual me alegro. Pero agora falamos disso. E a música galega, quero dicirlo aquí, empezou no ano 64, a música galega contemporánea, pero non foi nin na Coruña, nin en Pontevedra, nin en Betanzos. Foi en Montreux, Suiza. O famoso Festival de Jazz de Montreux. Bueno, en Montreux non é Festival de Jazz, é emigración galega. Imaginadevos o que era ser emigrante en Suiza no ano 64. As condicións laborais. Suiza agora queda moi perto. Tocaron dous grupos galegos, coincidiron ali. Era un baile. Los Tamara e los Españoles. E no medio da función, pois Candelas dixo, vou contar esta canción en galego que me aprendeu un amigo que traballa, chamase Manso, e que traballa en Bazán, en Ferrol. E cantou, e a canción era Galicia, que bonita. Veña, cante comigo. Son as túas festas. Ah, non, hai un tono, a ver se collemos. Aí, esa. Galicia, que... Sube un tono, por favor. Mayor. Estás, Re mayor. Sube a mí. A mí? Sí, a mí menor. Galicia, que bonita. Son as túas festas, que mozas garridas, enamoro delas, queren como naide, son agarimosas, divino tesouro desta terra nosa. Arriba. Galicia, terra querida, terra de labregos nobles, cada corredoira túa, mil secretos ten de amor. E un tosendo e outro que tal. Terrías de maravilla, que cantiña tan bonita, torrena nas túas nena, todo mundo a ti che envidia. A ese momento parou o baile. A xente dixo, bueno, bravo. E así ao lado. Nese momento a xente deixou de bailar e pediulles que cantaran outra vez esa canción. E cantaron en bucle. E estaban emocionados que cantar en galego en Suiza. Entón Prudencio do Romo dos Tamara dixo, aquí hai un público que demanda música en galego. E gravaron esa canción como que era ver un single, Galicia Terra Nosa. E foi a compañía non quería gravala. E foi o primeiro éxito dos Tamara, acabou de Pucho Buedo. E logo viría todo o demais. Coñeciches a Pucho Buedo? Sí, conocino... A ver, contate, vais. Conocino na... Sí, somos todos mollo. No Luxor, na Coruña. Non é que estaba no pasaje. O Luxor, sí, era un cabaret. Un cabaret. Das terras para dos caros, Sí, dos caros. Venta de tanto que nos traía, me tiveran tanto. E como se chamaba O Tonecho. o Tonecho? É que había dos cabarets, dos caros. Un era o Marux, que estaba na Coiramia, pola parte dos magos, e outro era o Luxor. Claro, era todo o diñeiro do muro, do porto, esos armadores, esa xente de cartos, e aí había actuacións importantes, creo que tocaron os chunguitos. O sea, que bueno, prefaranos de Puchino. Puxo, meu rei. Aquí en Betanzos en Visión, en que orquesta estaban os trovadores, non? Sí, empezou cos trovadores. Aquí na Ribeira veu varios. A ver se te acordas da canción do primeiro hit delos, que era Sahara.
Inmensa tierra africana, ahí va mi caravana, la favorita del sol. El sol que un día comienza a surgir y va esa canción para ti. Y la luna parece un turbante de plata perdido de Alá. Y decía Pucho, ¡Sahara! E todo o mundo estaba alucinado. Tiña aquela do sapo. Pero que non sei... Do sapo! A do Vamos. sapo tamén. Venga, a ver, non sei que tono podemos ser sapo. Probamos con la menor, a ver. Pillade a ver se vos pilla. No, sol menor. Sol menor. Dal del... Sí, precioso. Dal de Aloxana fumegan as tellas. Pero non sabedes, detrás dos petoutos vai fondos e o sol retornan proseidos coa noite as ovellas. Triscando nas beiras, o céspede mol... Tens que dicir crocro, Un vello arrimado nun pau de sanguina. O monte atravesa de cara ao pinar. Vai canso unha pedra, topou no camiño. E nela sentouse para folgos tomar. E dixo, que triste eu estou. E o sapo que oía repuxo... Cro, cro. Cro, cro. Pero un aplauso a Pucho, Esta canción, o sapo, que se gusta? O sapo... Eu sei un sapo, pero é outra canción que non é dela. Ah, non era? Como que sabes ti? Canta do sapo, sabes ti? Sapo de la noche, sapo cancionero, non é sapo. Sí, vamos. É que Sapo de la hai moitos. noche... Pero canta, que me bonita. Sapos anos en todo. Sapo cancionero. Non, non era outro sapo que dicía eu. Hai moitos sapos. Eu engonei ben fai 40. No, cantas moi ben. Que vou cantar? Vamos a ver. Sí, e hai unha que cantaban os trovadores, perdón, que cantaban os españoles, e logo grabou Pucho, e sei que as sabes. Que fixera este Mestre Dil e Don Félix, que di así. Non podo esquecerte, terra, terriña... Veña, padrón. Devorable. Veña, non podo esquecerte, teño morriña. Vamos. Sinto no meu peito terra peniña e para no teño morriña. Onde estás, linda rapaza? Onde están os verdes prados? E aunque miro a todos lados, non te vexo naiciña. Terra querida, terra morada, canto máis lonxe, máis añorada. Que foi un dos cantantes agora. É que é un estilo de cantar. Bueno, non tanto, pero... Para tutear con Deus me cago a ver, que cuidado, Nós falamos do noso sentimento, pero cuidado con... A ver, é que Pucho Boedo cada día canta mellor. Escoítalo. A ver, temos que librarnos un pouco, porque non estamos falando de Pucho Boedo, e hai que librar. Pon aí un re menor, por exemplo. Pucho Boedo. E cantamos todos, A Santiago voy ligerito. Que temos que cantar todos, Veña, 1, 2, 3. A Santiago voy ligerito, caminando, y con mis paragüitas por si la lluvia me va. A Santiago voy mirando, por mi niña Carmela que en Compostela me está esperando. Voy subiendo montañas, cruzando Andes, siempre cantando, oh verme me acaricia, porque a Galicia me estoy llegando. Como un peregrino por el camino de la ilusión. Esas palmas. A Santiago voy, a Santiago
A Santiago voy caminando como un peregrino por el camino de la ilusión. A Santiago voy, a Santiago voy, y con mi cartera y con Josela me quedo yo. Y con mi cartera y con Josela me quedo yo. Os contos del Padrón. Ahora me gusta. Temos que preguntar tamén por os Se músicos. sei vello, xa me parece que teña voz edad. É que moito non hai canto, entendo. É que es de Betanzos, o oficio de vivir, un viño, a música, está na vosa identidade, e así so de xente que sabedes vivir, nunha palabra. Sabes que bebo agora? Que es? A tostada 00. Bueno, É non está mal. a ver, É non está a mal. toda a facerse, porque coñece máis. A ver, estamos dando unha cantarea con auga, que se lle diga. Eu sempre escoitei, a auga é mala que desfai os camiños, non? Pois aquí, hai que preguntar tamén. Bebí auga. A ver, estou na vendo, se É de non. noite bebo auga. Bebía antes tamén. Eu teño que cantar, teño que beber auga, senón. Pero hai viño tamén, Vale, ese. pues tomamos un vaso para hacerlo. E hai tostada tamén. Quero preguntar por os músicos de antes. Xa de moito antes, por o gaiteiro Cafú. O Cafú era de... Por aí era de Cairizo, non? A ver, falanos do Cafú. E dos Xanocas. Tiña un Xanocas, estanco. carallo, Xanocas. O Juan de Xanocas, un solteiro, un grollo, pero pescador auténtico. Unha... Que era a que foi túa mestra, sobrinho, algo era, non? A Merjache era sobrinha. Sobrinho. Merjache foi túa mestra. Irmán ou sobrinha, non? Era irmán, da noca. Isto é, puro Nos Xanocas. acompañáramos non é porque eu mas a Ah, Merjache. non era sobrinho. Era un solteiro, era un teu parente. Bueno, recordo, se non me Pepito temprano, cando... Que fala que puxeron aquí, a Cois ou a Viñalar? Que puxeron en Betanzos? Coes. Que fábrica de viño puxeron? A Cois ou a Viñalar? O Cois, non? A fábrica de viño Cois. Era Cois, me parece. Bueno, non sei. entón que pasa? No Cois xa fora arriba, Que que tiña outro É que eran os dous, Bueno, pero se foi Cois ou Viñalar, e claro, a xente non é parva e non quería vivir, non quería beber ese viño. Entón que fixeron? Fixeron colleron aos Xanocas e o Cafú e fixeron unha reportaxe fotográfica bebendo Hai unhas fotos preciosas deles. aí bebendo viño para eran modelos para convencer estes grandes bebedores. E máis, os Xanocas hai unha na Goreta. Eso está collendo lúpulo, me parece. Sí? Sí, claro. Era unha imagen preciosa, collou no fotógrafo de maravillo. Eu que fui tamén era, salía ben nas imagens. Promocionando este novo viño, non? Que era... Joder. Bueno, ahora creo que me fales das tabernas de antes, as que xa se perderon. Por exemplo, a Pibeta. A Pebeta, perdón. A Pebeta. Contanos, vos recordádela. Había que baixar A ver, máis tens abaixo. que explicar... Tú non te vas a Claro. querer. No, pero hai que explicarlle a esta xente nova de Betanzos que teñen que levantar aí o facho. Onde quedaba a Pebeta? Onde estás onde está o Buenos Aires? Fama de Raquel. E empezamos, non? A ver, contame. Aí como que empezaste vos? Como foi? Nós éramos moi novos, aí cando empezamos a salir... Como se chamaba o señor que sempre caía o pantalón baixado? O Pepe. Que se lle vía calzoncillo. Moderno. Pero a máis famosa Era mono, non? Era mono. aos monos, esa familia de Betanzos. Bueno, aí entramos outro tema. Estaba aquel recollido. Iso queda nunha terraza interna. Había unhas mesas pastazas. Ou pois se querías ir ao botar fumeiro tamén, matas. E a máis famosa da Pebeta... Iso non era clandestino. Non é como agora, claro. Podíase botar un piquillo. Pero os clandestinos, non? Non, os prófugos. Pero a máis famosa da Pebeta non era nin o can, que creo que se chamaba Bob, como se chamaba o can? Bueno, a máis famosa era a burra. E tiña ali un burro, sí, o burro. E como se chamaba a burra?
Margarita. É que están moi informados. Que máis tal? Eu teño acariciado, pero... Sí? Sí, pero non lle dicía, Margarita, estás ben, eu non sabía. Aquí lle acariciaba antes de Dios. Aquí se no demostra que viño do Padrón... país, digo, no viño do país, no Polín, O que Polín, estaba ali joder. arriba da onde vive usted na condomiña. Allí no Polín. Tiña ali o burro, tamén íbamos ao viño do país e estaba o Sí, sí, que me burro dá ali. tempo. Do Porriño, unha anécdota falando do viño do Polín. Aquí en tantos años se celebra, ahora faise moito de celebrar os 50 anos, non? Sí. 15 días antes, eu cumpría 45 anos, 15 días antes, dixolle ao pudro, me cago, hostia, todo Dios celebra os 50 anos e nós, maestros, non vamos a chegar a eles. Que? Vamos celebrar os 45. Até que ela estaba o Marqués do Norte, que era o jefe, era compadre do Porriño. Que joño toco ao Marqués, que hai que celebrar os anos ao padrón, os 50 anos, dixo o Marqués. Como 50, se temos que teño 45 anos, pois celebramos os 45. Dicimos que sodes que manda carne que sea para ali, o que é, efectivamente, non o Porriño. Porriño tiña ali un terreno grande de galpón. Sí. Dixo, vos deixo o galpón, o que me tedes que facer é conservarme un viño moi normal. Claro. Moi normal. O viño é aguardiente, joder, que outra festa ali. Ali tamén se esparratou, pois tamén tocando, pero ali non había tanto silencio como na Lancha. A ver, porque o da Lancha, por favor, talentos betanceiros, tedes que pasar o Sabedes que me papel. fixeran de regalo Que che deran? naquela festa. O lito eu que levaba todo, que estaba no bar. Sabaría eu que se encargaba, e tal. Claro, aquí, que ven aquí dentro. Lazos, non sei cantos colores. Tal o que empata a desenvolver máis lazos, e máis viña, lazos, e aquí que haberá aquí dentro, aquí ten que haber algo de valor. É que é. Perdonada, señora, unha vecinilla, unha caixa de condós e bicarbonato. Que quer? Esta foto ainda está no aí, bebendo pola vacinilla. Bebendo pola vacinilla. Tiña a vacinilla o prixento do que, non? Claro, Por fora. Con queimada, botada aí queimada, si esa liga así. Está a foto aí na do carro no encarte. Que maravilla, non? A ver, un aplauso. Ventana. Aí está esa vacinilla pobo. Vais tabernas de antes. Estaban ben organizados, joder. Porque bueno, antes nas tabernas cantabas en todas as tabernas. Pero que pasou? Apareceu aquel cartel que ponía: si canta mal, no cante. Si canta bien, cante fuera. Foi así. Pero había que te deixaba cantar, A onde cantabades máis? O Miranda deixaba cantar. Onde? O Viradas? O Miranda, o que está O Miranda. está aberto. O Dobou, ali xa nada. Será que ali era música? cantabas, ali tiñan piano, todo o que era hábil para tocalo. Nada, o Luis da Xermada tamén deixaba cantar. Pero, pois, a maioría dicían que lles botabas a xente fora e xente fora. Pero por favor, non é Eu recordo unha vez no viño do país que había unha coral que non sei onde carallo viña, que cantaban de puta madre, Esa de e foi maravilla. absolutamente penoso. Por que? Estar no viño do país. Porque era un... A ver, Niña, porque o viño do país non é para cantar. Non, para cantar unha perfecto. coral. É para cantar No, os para toques. cantar taberna, Claro, é cantar unha forma libre. Marchamos, porque é un aburrimento. Sí. Do cual non sei ninguna canción inteira, o sea, pero Pero era cando presencia. pero mira, cando che poñen unha canción que as cantabas nas tabernas, para aprender a vía, me dejo, porque me iba, non sabe, era mellor non saber nada. Claro, porque... Ora eu que dicía, sí, nena, cantar, joder. Esa foi- Había cada sorpresa, ás veces, vía xente de Ferrol da Coruña, do quinto carallo, pero xente que cantaba, cuidado, Pero que cantabades? Bótalle unha. Joder, cantaba... Como empezamos, veña, preparados? Estamos, dependemos todos de ti. Tantas cancións, eu que cara que non me van ni rumates. Para vou cantar... Pero había cancións de, joder, de todo A la... ver, E pois había moitas aquí, joder, como te vou dicir eu. Marxiña,
do forneiro, si costeras máis dun bolo, si mo faz vai, mo de trigo, que o de brillo non cho como. E tranque non digas que dale que coma, que suba meño, que tal que sei eu. E balar non fu, el aquí non veu, ninguén yo pedí, ninguén la model. Porque tienen nacios deste coche, así. Unha empezaba unha, outra, joder, tal día, joder. É que o que ten betanzos que non Levaba son... así o teu bocata daquela, Claro. O outro levaba outro, se compartía, oye. Nas bodegas, ou nos loureiros. Sí. Como lle chamades vos? Viño do país, a bodega. No Viño do País. Eu de feito, o primeiro sitio no, o sea, eu estudiei clásico, estaba no conservatorio daquela. O primeiro sitio no que toquei cousa que non fora música clásica foi que quedaba cun profe con Zacarías das Mariñas, onde estudaba eu con miña nai. Matemáticas, sí. Quedábamos todos os luns a tocar no Viño do País, antes de tocar con eles e todo e tal. E tocábamos, pois eu que sei, pois cousas de Sabina ou de calquera cousa, do que fora, e quedábamos ali, o primeiro sitio no que está ao lado da, bueno, pillando da cervecería que aí está na esquina, indo pa donde te pillaches, Non o naces, Rangeiro non Tremenda. naces. Sí. Me non hai contado todo, tampouco, non? Non sei se conocí o Cajigas. Que era un escritor da voz de Galicia. O Cajigas, contanos, por favor. Cajigas. Estuvera aquí delegado de la Vilago. Eu tamén era amante do país, pero para cantalo, cuidado, iba aficionado, pero... E que cantaba, veña, que... Cousas de ópera, cousas de... zarzuelas, joder. Claro, por que? Cantaba, quer dicir, o país, íbamos xente de taberna, de costar, tal, pero había xente que cantaba de cousas de... Pero que iso é o que vivimos, mira para Fran. Cousas que non contaba. O que vivimos, por exemplo, nos Belés, na taberna esta da Coruña, Sí, non sei, sí. máis nos Belés non, que aí cantábamos todos, pero cuidado, como cantases mal, xa che miraban, claro, e cando ali cantaba, de repente, cantaba algo emocionante, como de ópera, había como un respeto, é dicir, non é canción popular, pero con unha sensibilidade moi profunda, e moi linda, non? Dijo este un ópera de zarzuela, Verdade. lo que nos gustaba así, pero joder, cantantes. Houbera un trío en Ferrol, como lle chama, moi famoso, por os... Estou xe falando de... Daqueles anos, sí. Sí. E dous deles eran dos do país. Pero canta aí un área de zarzuela, veñamos. É máis que non respiro. Luisa Fernanda. Luisa Fernanda. Ves, que sabes todas. Tens que levar en Paricó. Como era o de Luisa Fernanda? É que outro día, nun roteiro por Coruña, contou unha rapaza, marchabas el soldado, na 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 na, non é esa? Non me veña, joder. Xa virán, non te preocupes. Mariquita, doña Mariquita, en un país romántico, non es que non respiro. Pero da igual. Non se oye outra canción. Mariquita, doña Mariquita, de mi corazón. Mira, non podo poñer. De pé, ven. Mientras voy por baile del Duque de Osuna. Bailes conmigo. Mariquita de mi corazón. La gente murmura como a ninguna. Doña Mariquilla de mi corazón. Bom, Yes. Dame reventar. Ese aplauso, por favor. A Ramodiño, pero vamos a unha cousa, Padrón, a ti como a min, e como estamos aquí a cantar é o que máis che gusta. Me gusta seguir de como vos decides como chamades. Os prófugos, As arillas do periódico de Betanzos ou algo, non? Nós tocábamos, tocamos noutro grupo que ahora estamos volvendo, que é cando van, igual por aí nos biches, pero No, verbos nos rumpameses non que tivedes estivemos sin tamén. gusto. Bueno, pero a ver. Pero nin algo do amor de vos. Pero está falado, non? O debut dos prófugos con o novo repertorio vai ser aquí no Lar de Uta, non? Non, que quede claro, iso de que así O nome de prófugos. me claro, precioso. A
Pero se non podemos nos tres, se formamos un grupo aparte. Pero a ver, non pode ser máis bonito. Homenaxe a Antonio Calpurriños da man de Padrón. Padrón é o padriño. Foi o que puxo o nome. Bueno, vamos a Fora, se non fora iso, neno, se non fora que teño o corpo donado para Santiago, para que os estudiantes fagan o que queiran dele, íbamos decir, quero que me toqueres no meu enterro, pero o meu enterro non podía dicir porque vai para lá. porque ese corpo é un tesouro para a ciencia. Aí o que ese corpo de Padrón. Non vai dicir. Pero tocamos na facultade de Santiago, ali, cos estudiantes. Quería preguntarvos por unha para que por as festas de antes que me chaman moita atención, porque aquí de primeiro Padrón e logo pregunto por eso. Aí esa carteira, o que tal terá? Parece un Muñoz dos españoles, xa. Ando con él por si me... eso. Era socio de órganos, pero que quixen ser socios de donante, aí está. Ves, porque Claro, este é un betanceiro que entrega os seus corpos demais. As miñas creencias non me piden. Aí está. A familia xa está preparada. En caso de falecemento, informar urgentemente. Funeraria Apóstol. Moi ben. Facultade de Medicina. O que pensan outra cousa, uns queren ir dunha maneira, outros... Fíjate moi ben. É ser gratuito, joder. Pois aquí está o documento. Temos que ser generosos. Mira, queria che preguntar por unha festa que me chamou a atención, que creo que foi a menos, pero que foi moi potente, porque xa o nome está a altura dos prófugos, que é a festa dos alborotados. Carallo, camarada! A ver, conta. Hai por aquí, pregúntale ao Santos. A ver, o Xa xa, que na cada zona. contanos, a festa dos alborotados. Eso ven de cando se celebraba o San Cosme, O aquí San no Peixoa, Sí. que era o 27. E viñan a zona de Ferrol, viña para Betanzos, Non se deitaban, viñan... nada. Eles viñan a romería a San Cosme, o 27. E despois tiñan que coller o tren, para ir para Ferrol, collían o tren ao día siguiente, que non había outro tren. E botaban toda a noite aquí no barrio da Pontevedra. Onde vivín eu, onde nos criamos aí. E que pasaba? Os veciños, era a época da vendima, e cando non vendimabas a propósito. Poñen unha sábana blanca na porta, e ali, a venderlles mosto. E ali botaban toda a noite as pandillas, e a xente estaba cantando e bailando toda a noite. Que bonito. Porque... É unha explicación erudita e culta. O 27 de agosto. No, de septiembre, que 27 de setembro. E de que? Xa non se fai? Bueno, iso todo foise perdendo, o sea, perdeuse o viño. Bueno, pues, O viño non se perdeu. o viño non se pica, pero facer imaginadevos, os prófugos nos alborotados. Ese pode ser, agora tedes que ser un novo grupo betanceiro. O que vos decía antes, de que Betanzos é tan potente que aparecen moitas cancións. La música popular galega, frase de Betanzos. 1, 2, 3, 3. Arroz con chícharos, patacas novas, pero que non ten que ser outro nuestro. E máis cebolas, e máis cebolas, e máis cebolas, arroz con chícharos, patacas novas. O primeiro en amos son os bicos, e despois non nandinos pequenos, e despois non nantadiño, e o remate son os nenos. Vamos! Arroz con forte, patacas novas, repolo de verano, e máis cebola, e máis cebola, e máis cebola. Arroz con patacas novas, arroz con chícharos, patacas novas, repolo de verano, e máis cebola, e máis cebola, e máis cebola, arroz con chícharos, arriba, patacas novas. Quedou grabado aí. Vamos, vamos. E despois hai unha canción popular que todo o mundo coñece, pero que, cando cantan as corais, leva por título Nos Caneiros. Cal é? Veña, como é? La coral empezar. Pues como era. Ay, Pepiño, adiós. Ay, Pepiño, adiós. Ay, Pepiño, por Dios, ¿dónde vas? Adelante con nos, donde vayas a jugar la paz.
un tono máis por riba, por favor. Oso galo, comadre, teñeno mal ensinado. Non que de todas. Galo, comadre, teñeno mal enseñado. Vai cantando toda noite enriba do seu teñado. Vai cantando todas noites enriba do seu teñado. Para vir a xuntar-me, para vir a xuntar-me, vai lavar a cara, vai lavar a cara, vai lavar a cara, galotín. Para vir a xuntar-me, para vir a xuntar-me, vai lavar a cara, vai lavar a cara, vai lavar a cara, galotín. Desde cortabas o viño do país a unha hora cantando. Depois empezaba xa outro por lá. Ai, nena, que vende... Non se acababa máis a canción. Ai, nena, que vendes nas penas. Acababa esa, empezaba... Pero empeza, dalle. É que creo que temos agora, temos que facer unha cousa especial, de fin de festa. Veña. Fin de festa debe estar ser bonito aquí. A ver, xa verás. Claro, dalle aí. Ordena, dalle. Xa virá, xa virá. Orgullo esta xente de ser betanceiros cando eles embarcan pra ir aos caneiros subindo a marea e facer chegar con fogos e gaitas. É fácil bailar, pensabades mal, caralho. Ferramentas para ir a chegar, que son empanadas para ir merendar. Va, pero esa experiencia es coñecida. Bueno, hoxe pedir que toques outra vez, que vou querer gravar, se está grabado aí, pero isto é un documento, padrón, e esa canción que... Pero con a grabación esta se temos repertorio. Xa, pero agora, por aí, esta canción de quen hai, quen a fixo? Esta non se pode dicir fijamente, E non a tocaba Porriños? No, me parece que fora... Ele era de Pontevedra, un tal... Tanto ten. Igual... Vamos dalle outra vez, que museo... Veña, fin de festa... E quería moita Betanzos. Antes lle sabía o nombre. A ver, padrón, dalle outra vez, por favor, para que quede a grabación. Orgullo esta xente de ser betanceiro cando eles embarcan pra ir aos caneiros subindo a marea e facer chegar con fogos e gaitas é fácil voltar. Non son ferramentas para ir a cenar, que son empanadas para ir merendar. Merendar, para ir merendar, non vou regalita. Quedouche, non penses mal. Sempre metes, sí, por qué? A ver. Prometes? No, antes disso, como era? Orgullo esta xente, ser betanceiros, cando eles embarcan fresca, subindo a marea, é fácil chegar, con fogos e gaitas, é fácil bailar. Van, non sei que hora, van ser quedar pouco para as dúas, entendo que temos que ir matando. Non, faltan 20 minutos ainda. Pero eu quero, xa temos a mente e as voces. Faltan unhas casas para as pastillas, hai para... Bueno. Vamos aí. Non vemos, coña, te mandas traes. Non venga, non unha coña, sou o primeiro. Pero hoxe quero a versión boa e para sempre de Betanzos, que historia ten dos tempos atrás, cando non había ninguén, nada máis que larchas. Como eso? Eu que sei, tiene sentido eso. Como que non a sabes, por favor? Betanzos que... Betanzos solo ten bon, a plaza e o cantón, o palacio consistorial. Todo de cristal. As calles mal empedradas, os porcos nas alamedas.
Os borrachos nas tabernas. Pobres betanceiros, que vai ser de vos? Sin sueldo vas. Hai que repoñerse con eses lambos, hai que lle dar nos cadrís, nos pés e nas mans. Eran todos os días. Por ver se quitamos de aquí a tanto larchán. A tanto palanque. Ai, como sigue? Bravo, La verdad que viñen, xa lle dixen, sempre me levades a mí nin que cara ya. Eu lle dou como nin a Dios. Amén. Escuchas La verdad claro. que che dixen, Sí, señor. me gusta, Pero, padrón, eu tiño escoitado moito na radio, que pero, te tiño padrón, escoitado. Costoume convencerlo. Dixe, joder, Xa, pero eu sabía porque de que falamos, da cousas que nos gustan, de música, de compartir, de grandes artistas, ti tamén o és, de purriños, de que falamos de cousas lindas, e sobre todo, insisto, so deso o referente. Que antes me ouvía falando dos cantantes que falades moi Sí. ben, dos do Bo, Sí. o Carlos o do que ainda vive, me parece. Sí, que hai que corregir. Ah, ainda vive. Bravo, Valerón. Ainda está vivo, ainda está vivo. Afortunadamente. Houve unha cantata que Por desgracia, vino hai pouco no enterro do meu sobrino. fixera o Rogelio Grobe e Grobo, Sí. a letra era de Luis de Sousa, e se inaugurara no Palau, no Ocio. Bueno, pero era No cine de Colón, na avenida, onde Rosalía. do Rosalía. E o director desa cantata, o piano, xa, o director era o Rogelio Grobe e Grobo. Claro, o Pero a principal. batuta levaba Carlos González, no Bo, o do Bo, Claro. que era un músico tamén de... Era e é. Era, sí. Bueno, digo para esta xente nova que viñan da parte de Ourense, viñan vender o viño. Como Sí, pasaba na claro. Coruña había moitas tabernas, por exemplo, o Dilo, o Beade, os Tres Portiñas, que eran xente do Ribeiro que viñan vender o viño a Ribeira, e eles tamén, dende a Longos. Daquelos taberneros de aquí, o túnel verde, o Luis de Xarmade, collían un camión por cada viñan os viños do Ribeiro, viñan unhas tinadas que mandaba carallo, non Sí, sabes? sí. Que pois xa viñeron en barriles máis pequenos, claro. Xa, iba a ser a canción do que quedou Soutelo. Fun ao viño a Ribadavia. Va ser, había que buscar o viño. E hai un ano que viña o viño mal, falaban co químico, botaban uns polvos e xa quedaba o viño virados excelente, non? Bueno, estaba o viño de gato, e o viño eran aprovisionistas de barcos. E o viño de gato, na Palloza, en terra non se bebía. Pero no mar mareábase un pouco e brillábase excelente. Que eso non falamos. Os alcumes, as nomeadas que tedes, todos, había unha guía de teléfonos por alcumes, non aquí en Betanzos. E fixera tamén o Julio Gus, fixera un... Claro, Non sei. como é, Mirajos o sobre eso. Búfalo Bill, o Nasis. Guía non sei, pero Xulio Cuns e máis O os Caja de autores, Pau. os autores A ver. fixeron un libro dos alcumes, pero guía telefónica... Eu creo que chegou a existir unha guía- Eu creo que era un porriño onde fixeron esa guía Depois telefónica. que foi que inventamos, pero tampouco da igual. É un libro de Pero como era, alcumes. caja no pau, que dixen? Me parece que o Julio Gus escribira algo Eu sobre creo que foi Julio Cuns Julio Cuns e máis uns Os autores. tiveron unha curiosidade. O pai do Julio estuvera no liceo, e un botones do liceo, que era un Goku de pau, Cu de pau. xa era maior, e dixo, joder, ese que polo Julio Gus, este jodido puxo, está ben, os algúns de todos, pero non puxo o del. Pero non me acordo como lle chamaban ao pai. A ver, pois decide Puxo algún... os algúns todos Pois ben, menos o do... decide algún alcume, ou polo menos decide alcume da vosa familia. Xa está. Había, claro. A tua familia como é, padrón? Eu son Mourón, o alcume meu é padrón. Padrón, directamente. O voso, O meu Blas. Blas. por aí. Ritolos, Como? os Ritolos, Os Rizolos. e os Varela. Sí, señor. Ahora, Seguide, por aí non és de Betanzos? Non. Bueno, ninguén é perfecto. Nos en Irixoa tiñamos dous, os do Pumar ou os de Don Cándido, con Don, ademais, curiosísimo. Claro, e logo temos na porta fumando o faroleiro. O farolero. Que é moi bonito, non? Ser dun sitio, faroleiros. saber de quen és, de que casa és, e de que... E de... Este conocen por eso. Claro, que... Si se vía un carteiro novo por tal... Os do forno, falar, como falar. Claro, claro. Eu que vivía ahora, nin forno tuverán, nin os pero. Ou meus seus tatarabuelos, ou que non foran da familia, como vivían ali os do forno.
Pero- Hijos do forno como se outro... Claro, A min pasoume en Aranga traballando aos poucos días de chegar ali, que non conocía nin os rueiros, unhos dali dunha asociación decidiron mandar cartas e para facilitarme o traballo puñeron todo por alcumes. claro. Home, a hora de preguntarlle a xente era máis doado, pero claro, eu non tiña nin idea, porque aprender os alcumes, acabei non sabendo casi Sí, todos, porque non? te informaron ben. Pero pensou mellor, non sei, para cada casa, Claro, pues, joder. se había en Feas, ademais, onde estaba o teu sí, o amigo, noso que compañero seguro que Guli. conociches Feas. Sí, señor. Pues ali, E aparte que bonito, ser dun sitio, ser dunha casa, a xente vive nas cidades, ninguén sabe tal, non. No. E todo mundo sabe que na tua familia, iso é Betanzos. Estamos, que antes minutos temos que rematar, porque a xente ten que comer, evidentemente, en Betanzos. E che así, queres fazer unha pregunta ao sabio? Vai manter a relación, cando quedades con él, para que vos aprendan as cancións, os tres prófugos, Se ven para o debut dos prófugos e se canta unha laretada ali. que ven para o debut, claro, non vai ser aquí. Ai, como... Tedes que apañar as pezas, non hai competicións de carnaval, había moitas comparsas de carnaval, non? Aquí en Betanzos ou non? Había, joder. Había unha canción de alguna comparsa, veña. Claro, Pero o meu por exemplo, eu sei moitas da Coruña. Mas non era eu deso, pero as cantábamos, claro, todas as, joder, compás, e cando pasaba unha chata de calquera atrapallada, xa metían pa, non sabes? E como se chamaban as Unha comparsas noticia. famosas? Que? Que comparsas famosas son? Non me veño ninguna así á mente. Non? Aquí pouco a pouco, porque son Non tantas me historias. veñen. Padrón, hoxe foi un interrogatorio, Eso. Parece que son da policía, non? No. Quería pedirvos un favor. Eu se estuvera en contra justo, xa se me notaba, No. ponía calquera disculpa pa... No, No, aparte que como te digo? estes contos van sendo poquinho a pouco, pero a canción que nos botaches aí no de Betanzos é precioso, que coñeceron algún de vos. Estou pensando, pero non me Pois acordo. me ensinadvos, non? Era o que buscamos, o teu Me talento. parece que era un de parte de Pontevedra. Pois mira que lindo, non? Aí está grabado, ten que incorporar, Non sei se armonizar. traballaba ou de funcionario aquí en algún sitio, non se pode determinar. Vale, pois Agora... agora obras públicas, non sei, pero cantar, o sea... xa sei máis. Agora quero pedirvos un favor persoal, porque ando apañando isto. Como se vendían, os pregóns, como se rogaba polas rúas para vender os diferentes produtos. Son da Coruña. Claro, e a miña nai dicíame que cando ela era nova, pois eso, hai xa moitos anos, a miña nai finou hai pouco, dicía que pola rúa da Coruña, pola rúa da Torre, escoitábase: Parrochiña viviña, veña comigo, 1, 2, 3, 3, veña. Parrochiña viviña. Como se vendían aquí as cousas por... Iban pola condomiñas veces. E como decían? Igual. Parrochiñas ou... Pero outra melodía. Ou sardiñas ou... Pero como decían? Porque eu, a de Parrocha, vale, ben. Pero contóme tamén... O que non vendían na pescadería. Claro. Non sabes? Non había como ahora os frigoríficos. Había que polo iban lugar. cas pateras, iban polos barrios a... Parrochiña viviña. E logo decíame que pola Rúa Real da Coruña neste tempo vendían castañas, pero non eran castañas asadas, eran cocidas, iban nunha ola. E dicían, Aquí puñían as diante do final Fonseca. tamén nunha ola, No inverno, nunha ola, sí. cocida. A nai do... As grandes historias, A que non? se puñía na porta da vila, non sabes a nai do Perón. É que se non cho contan, non sabes A que nai do existiron. Perón puñía as castañas ali, sí. E como dicía para vendelas? E vestía ao salir... Pois a miña nai dicía que pola Rúa Real dicía. Ao salir ao entrar. Decía. Con curucho. A ver, talle aí. No, con curucho é para que che Ela faltaba. dicía: a la que van fervendo, a la leva las castañas. Veña comigo, 1, 2, 3, 3. A la que van fervendo, a la que van las castañas. Que bonito, cambia a cidade, cambia todo, non te E outra acordas? cousa que había, aparte de Don Perico, que é o que tiña o tostadeiro das cacahuetas, a Madalena tamén levaba o Pedro ao Barral. E os cativos, claro, había que tiña que darlle forza para que se tostar co carallo das cacahuetas. E Claro. nos pejábamos para darlle. E por que? Porque algo che daría... Porque che daba unha presa delos. E aí vamos, e acabamos, estuvo unha construcción extra, o Do pregón... cual, non sei se has tedes probado, por curiosidade,
O sea, antes de xa son como as papas. As cacahuetes, igualiño. Bueno. Teñen ese sabor que non hai Dios que as traga. Pois o pregón máis famoso que todos sabedes, ademais. Eu non sei ningún, non o sei. Si que o sabes, acaba de dicilo el. O pregón, polas rúas de Cuba. Manís, manís. A ver, do, sol, la, si, la, sol. Digo ya yo, cliente. Do, sol, la, si, do, sol, la. Si te quieres por el pico divertir, tómate un cucuruchito de maní. Si te quieres por el cacao, no tenemos de todo, da igual. Venga, vamos todos. Maní, mira todos, 1, 2, 3. Maní, fuerte. Maní, maní. Si te quieres por el pico divertir, tómate un cucuruchito de maní. Aproveitamos para pillarnos Qué sabrosito rico está, ya no se puede pedir ni más. Ay, caserita, no me dejes ir, porque si no te vas a arrepentir. Y vas a invitar de ya. Venga, maní, maní, manicero se va, compadrón, manicero se va, manicero se va, se va, se va. Padrón, vamos. Hoxe un día moi fermoso, hoxe un día de emoción. Sabemos los contos todos, que no los contó Padrón. Viva día tan bonito, é un día de moitos encantos, coas palabras de Padrón, eu digo, viva Betanzos. Viva Betanzos. Betanzeiros, que queredes? Que volva outra vez tomar foto. Betanzeiros somos nós, aplauso poderoso, isto é o Lar de Unta. O día que en honra de Padrón e apadriñados por el, naceu a maravilla dos 3 prófugos. Que dan unha bolsa. Veña, defende festa, unha bonita. No, pero non perdes o flow, veña, vamos. Hey, unha muñeira. Ui, está dequendo. Sí, estamos aí. Pero unha muñeira, un gesto tradicional, unha calquera. Leña, leña. Son muscos de papel. Vamos. Cuatro bellos marineros, todos metidos nun bote. Boga, marineiro, vamos pra viveiro, xa se besan no que. Boga, marineiro, vamos pra carne, ai, besan no que. Ai, ladero, ai, ladero, ai, ladero, ai, ladero.
mañan cedo cheirando a frescura. Da gusto velos chegar e pola mañan cedo cheirando a frescura. Ai lalero, ai lalero, ai lalero, ai lalala. Ai lalero, ai lalero, ai lalero, ai lalala. Ai lalero, ai lalero, ai lalero, ai lalala. Todo, a todo. Levo moitos anos parando por aquí, pero hoxe, gracias a ti, entrei en Betanzos. Gracias a todos. Hoxe entrei en Betanzos, todos. Hoxe entendimos que Betanzos. Porque conocer aquí, Pois estamos todos bien. Pois saber cando quedamos para ese dúo. Hai unha data. Aquí. se está tocando a campana. Por eso, hai que marchar. Dentro un par de meses, que non te necesitas formar un repertorio. E, bueno, xilar de un que está polo labor. Sí. Tedes que quedar uns días con Padrón, falar con calma, porque eso foi un atrapallado, non? Mais compras que se acorde do carnaval, E non si sei é, que. si é hecho carné, non? Sí. Quedou a fondo forte. Non, Xa sabes como están as cousas. ben. Non, pero que sigas nada. Moitísimas grazas,